Sí? Bueno, nada, bo día. Estou encantada de inaugurar a sesión de mesas. Sempre madrugar é un placer para vir a estas cousas. Antes de nada, darlles as gracias aos nosos convidados participantes por estar aquí. É fundamental que formedes parte deste tipo de xornadas e que reflexionemos todos xuntos sobre as necesidades do sector. Entón, bueno, nada, presento vos, xa os coñecedes, a Xurxo Couto, deputado de Cultura e Políticas de Igualdade de Xénero e Normalización Lingüística da Deputación da Coruña, Maite Ferreiro Tallón, vicepresidenta e deputada de Cultura de Patrimonio Histórico e Normalización Lingüística da Deputación de Lugo, Patricia Torres Madureira, deputada de Cultura e Proxectos Audiovisuais de Ourense, e Victoria Alonso, deputada de Cultura e Igualdade da Deputación de Pontevedra. Antes de comezar, quería facer unha pequena introducción a esta mesa que me parece fundamental que dende Escena Galega fagamos este tipo de mesas nas que os políticos que teñen o poder de cambiar e de modificar as cousas formen parte e reflexionen con nós. Como todas sabemos, a circulación dos nosos espectáculos é unha peza fundamental da vida escénica, non? E da vida empresarial das nosas compañías. E non sempre é sinxelo, como todas coñecemos, é un camiño arduo e complicado, e ás veces ten moito que ver con que non estean todo ben artelladas que deberían as redes ou os sistemas estables de programación e distribución que a estas alturas do noso nivel cultural deberíamos ter xa. Entón, gustaríame comezar a dinámica da mesa sería un pouco que cada un deles faga unha intervención contándonos o seu parecer e as súas ideas sobre a circulación escénica e despois abriremos o debate a todas e todos, incluídos eles e o público, por suposto, para que debatamos e tratemos de chegar a unha conclusión interesante, incluso a un acordo, se poidera ser, non? Entón, se vos parece, imos pola orde que temos no programa para seguir así unha cousa un pouco ordeada. Comezamos con Xurxo, se te parece? Ben, bo día a todos e a todas. Pois, escoitase ben, verdad? Ben, pois, por comezar un pouco co que comentabas, a ver, desde as diputacións, ou polo menos desde as dinámicas que se levan desde a Diputación da Coruña, bueno, estamos aquí as 4 diputadas para, digamos, poñer un pouco o balance de tamén o que se fai en cada unha delas, pero penso que desde as diputacións hai pouca maniobra para modificar cultura, políticas culturais, non? Hai pouca maniobra e a verdade é que debería haber un organismo central ou polo menos que servira para unificar o que é a cultura do país, no que deberían tamén estar as 4 diputacións. Ese organismo non é, esa entidade ou administración non é outra que a Xunta de Galicia, que debería ser un organismo coordinador, non, dos axentes así institucionais. E digamos que é o poder, a Xunta é quen ten o poder de lexislar, porque nós podemos facer modificacións puntuais a todas as normativas e tal, pero temos pouco poder de maniobra, non? Un pouco por empezar co que comentabas. E a verdade é que, bueno, pois desde a Diputación da Coruña, desde a área de cultura, nós o que pretendemos é sempre fomentar, promover, como se sabe decir, a creación cultural. Eso é o que nos move basicamente. Temos, por eso temos bueno, pois cada ano temos uns 12, 13 premios, algúns son anuais, máis outros son de cada 2 anos, pero os premios, bueno, pois pretenden incentivar a todos aqueles que se sintan ou que teñan unha obra para
bueno, pues para mostrar para a nosa sociedade, pois a verdade é que, bueno, pois en eso estamos, non? Non só os premios que, bueno, teñen así un valor importante. Eu sempre digo que o valor importante dos premios da Diputación non só é o económico, senón tamén é, bueno, pois o aval destes premios tamén é o xurado, e aí o xurado quen decide dar un premio, pois a verdade é que, bueno, pois intentamos que sexan o máis recoñecido posible para que ese premio tamén, bueno, pois teña ese valor, non? Non só os premios en sí tamén, senón que pretendemos, bueno, seguramente xa coñeceredes, temos aí un catálogo que, bueno, que é fundamental, creo eu, para as actividades e as entidades do noso país, como é a Rede Cultural. A Rede Cultural, eu penso que ese catálogo, esa rede, que hoxe en día é fundamental no noso país. É un programa, bueno, a través do cales as artes escénicas, o audiovisual, a música, bueno, temos aí, recollemos a máis amplitude posible para tanto profesionais como do teatro, dos monicreques, da maxia, da danza, do cinema, contidos audiovisuais, mais tamén recollemos programas para non profesionais, ben sexa para concellos ou ben sexa tamén para asociacións, non? Que esteñan dinamizando socialmente o noso país, e sempre en galego, que é, digamos, a nosa columna vertebral. Destinamos prácticamente 2 millóns de euros cada ano a esta rede cultural para confinanciar a programación cos concellos e coas entidades sen ánimo de lucro. Fanse arredor, bueno, un pouco máis, entre 2.500 e 3.000 actuacións ao ano, repartidas nos 93 concellos. Ben sexa dito que as tres cidades grandes son as que menos participan, porque entendemos que a rede cultural débese tamén a concellos medianos e pequenos, e por eso sempre, bueno, pues tentamos que traballar con estes concellos e con estas entidades de menor poder adquisitivo, por decirlo así, ou de poder difundir a súa obra, non? Concellos como a Coruña, Ferrol ou Santiago teñen un poderío económico. Vou vos dar un dato: o Concello da Coruña ten máis orzamento que a Diputación da Coruña, e por eso nos entendemos tamén que a Coruña pois ten que levar a parte, digamos, as súas actividades, non? Aínda así, colaboramos co Concello da Coruña en moitas actividades, sempre que tamén nos lo requiren, estudiamos os seus proxectos e moitos deles tamén colaboramos indubidablemente, non? Basicamente, así de inicio, pois é o noso, digamos, fomento da creación e da cultura na nosa provincia. Sempre pensando nos concellos pequenos e sempre pensando nas entidades, a verdade, porque, bueno, hai moito creador e creadora nestas entidades que merecen un apoio e un respaldo. Seguimos pola orde de intervención. Maite, se queres continuar ti. Ben, bueno, eu xa empezo dicindo que a Diputación de Lugo xa nos gustaría ter ese orzamento, non? E que xa nos fan os follos así. Bueno, antes de nada, por suposto, agradecer o convite, grazas a Escena Galega e a Diego, que ademais está facendo un traballo, e o seu equipo, todo o equipo, pero na persona de Diego, que é a cara máis visible, un traballo importantísimo de recoller propostas e tamén levar o teatro por todo o país.
Ben, na Diputación de Lugo, como digo, na área de cultura, pois esa cantidade, pois, lóxicamente quedase moito máis curta, pero sí coincidimos e compartimos moitas das cousas que sí que dixo aquí Xurxo, como é, por exemplo, a diferencia a hora dos distintos concellos no compromiso para facer actividades ou programar actividades, non? Ali en Lugo, pois, realmente hai moi poucos concellos que teñan un programador que se dedique a programar actividades culturais, non só os de teatro, sino de outras disciplinas artísticas, non? Nos ali, pois, a verdade que, máis que cos propios programadores do Concello, pois, podemos decir que fan o seu papel asociacións culturais, veciñais, asociación de mulleres, xuvenís, APAS, en fin, gracias a eles podemos levar actividades culturais non só de teatro, sino de outro tipo de, como pode ser cine, música, monicreques, concertos, proxeccións, maxia, actividades como o Día das Letras Galegas ou a celebración de Rosalía, un programa de ilustración, todo facemos con ese tipo de programadores porque realmente hai moi poucos concellos que teñan programadores. Tamén hai moi poucos concellos que teñan instalacións, parabéns ao Concello de Carballo por ter unha instalación como esta que se pode aproveitar para distintas actividades ao mesmo tempo. A maioría dos espazos que hai nos concellos pequenos da provincia de Lugo, polo menos, pois non reúnen ni siquiera requisitos para que poida ir unha compañía de teatro facer unha actuación. Os escenarios non hai espazos onde poidan entrar e sair as actrices e os actores, e despois, pois moitas veces teñen que concellos onde ni siquiera hai eses edificios, esas infraestructuras, teñen que facer en pabellós, en salós de actos dos concellos, en fin, que é unha gran eiva que hai a hora de ter unhas infraestructuras en todos os concellos. No caso das programacións, bueno, ali traballamos basicamente, concretamente no teatro, con dúas líneas. Unha é co teatro aficionado e outra é co teatro profesional. O teatro profesional, pois, buscamos ou intentamos, dado o orzamento ese limitado que temos, traballar cas compañías de teatro profesionais de Lugo. Son as que facemos programas todos os anos, veñen sendo como 11 compañías de teatro que bueno, pois levan estas obras por toda a provincia. Lugo, ser unha provincia de interior, pode haber pois diferentes concellos con un contrastes moi fortes, non? Podemos pasar do concello de Ribadeo ou calquera concello da Mariña, que está moito máis poboado, moito máis concentrado, como para pasar aos do sur de Lugo, como pode ser Pantón ou Póvoa de Brollón, que a pesar de ser un concello moi pequeno, pois sí que ten unhas instalacións aquí, sí ten un compromiso polas actividades culturais, ou as da montaña de Lugo, os Ancares ou Caurel, como pode ser o concello da Fonsagrada, Navia, onde está a parte de moi pouca poboación, moi dispersa, e que bueno, que realmente tampouco hai esa cultura de ir ás actividades teatrais, non? As obras de teatro. De aí tamén outro programa que temos, que é para teatro aficionado, donde traballamos nestes 2 anos, porque realmente eu entrei responsable da área de cultura da Diputación no 19, polo tanto tuvemos que experimentar a pandemia e agora empezar a regularizar un pouco pois esas actividades, non? Como decía, son 14 compañías de teatro aficionado que tamén levamos a distintos puntos da provincia, porque antes da pandemia o teatro aficionado, as compañías de teatro profesionais, unha parte económica do orzamento poñía a Diputación e outra parte, o 20%, poñía os concellos, non? Ou os colectivos que colaboraban a hora de organizar. Realmente nos, despois da pandemia ou durante a pandemia, decidimos quitar esa parte que poñían os concellos e asumila totalmente desde a área de cultura da Diputación, porque pensábamos pois, que os concellos xa tiñan que asumir bastante co tema da pandemia, con os gastos extra que moitos deles pois iban a ter que elixir facer actividades culturais ou atender as demandas de, bueno, realmente da veciñanza máis cercana, non?
Aí tamén tuvemos que buscar outros escenarios, intentamos facer moitas actividades ao aire libre, en escenarios abertos porque na nosa prioridade nese momento foi que os grupos profesionais traballaran, non? Falábamos tanto das actividades, de todas as actividades culturais, non só de teatro, non? Buscábamos que os grupos musicais traballaran durante a pandemia, como non podían actuar, pois intentábamos organizar concertos para gravar e despois mandalos aos colectivos ou en fin, a nosa idea foi que durante todo este tempo pois os artistas, realmente a xente que vive da cultura pudera seguir traballando e que non tuvera contratos nin actividades para traballar, non? E volvendo ao tema do teatro, falaba do teatro aficionado, que nos parece, bueno, que fai unha labor tamén moi importante, porque dunha, dá saída a toda esa xente que ten esas inquiedanzas culturais e que facer teatro é unha parte importante na súa vida, unhas porque, bueno, porque non puderon dedicarse profesionalmente ou porque están xa nunhas edades que descubren pois, que lles gusta facer teatro, e ao mesmo tempo tamén xenera público, porque tamén os cachés non son os mesmos, e sí que poden chegar a concellos ou a colectivos máis pequenos que ao mellor non poderían asumir un caché de un teatro profesional, pero sí pode levar un teatro aficionado que ademais pois, tamén son de calidade. Desde logo, unha das cousas que tuvemos nos claro era que tiñamos que, desde a Diputación, desde a área de cultura, intentar levar actividades culturais de todo tipo hasta o último recuncho, hasta a última parroquia da comarca da Montaña, da Mariña, que non houbera distinción, ou da Terra Chá, bueno, en calquer sitio. Sobre todo tamén pensando na xente menuda, non? Os nenos e as nenas que moitas veces que viven en concellos onde non veñen a cidade, a Lugo, onde realmente poden ter actividades para a súa idade, levamos nos ali, non só no tema de teatro, senón pois, os programas de ilustración que levamos para dar a coñecer pois, o día dedicado ao ilustrador e ilustradora que cada ano se elixe, e tamén levarlles pois, teatro adaptado como ne cree que bueno, actividades para a súa idade, porque queremos que traballar para o futuro. Este país necesita da cultura, necesita crear personas que sean críticas, que sepan pensar, que sepan analizar para despois no futuro non sean tan manipulables, non? Eu creo que se queremos ter unha sociedade máis xusta necesitamos crear unha base de persoas que sean críticas. Para iso é importante, baixo o noso punto de vista, achegarlles o teatro, o cine, bueno, en fin, a cultura xeral, hasta, como digo eu, hasta a última parroquia do concello máis alonxado. E digo eu que fui unha nena do rural onde precisamente botei en falta todas esas cousas, non? Unha nena do rural dunha parroquia onde a primeira vez que puiden ir ao teatro pois ao mellor tiña 14 anos ou 15, non? Esa é a motivación e desde logo que o debemos, sobre todo debemos a esa xente do rural, porque se seguimos defendendo que queremos un rural vivo, que queremos que a xente se achegue ao rural, temos que dar tamén as oportunidades de vivir da cultura, traballar na cultura, sobre todo disfrutar da cultura. Quedo aí. Continuamos contigo, Patricia. Bueno, bo día a todos e a todas. Pois eu fago unha reflexión que creo que é importante, sempre o comento, que eu creo que a pandemia nos deixou unha gran aprendizaxe con respecto á cultura, que foi a nosa salvadora. De feito, eu creo que neses momentos que estivemos confinados, se non fose a cultura, non sei como faríamos. A través dela, a través da música, das películas, pois das proxeccións que podría haber colgadas en diferentes plataformas, foi a maneira de poder sair adiante, de poder evadirnos un pouco do que estábamos vivindo, de algo que era inesperado, e eu creo que aí é cando nos demos conta do importante que é a cultura, e creo que os esforzos que se fan nunca son suficientes, que temos que seguir traballando por eles, que ainda que a veces facemos espectáculos os que vai a pouca xente, pois que non podemos deixar de programar por ese motivo, porque eu creo que hai que facer unha labor importantísima de educación no rural, porque a xente non está acostumbrada, porque nunca o houbo, e eu creo que pouco a pouco sí que vamos vendo que a xente, neste caso a parte de deputadas son alcaldesas, sí que estou vendo que a xente pouco a pouco sí que vai demandando
diferente tipo neste caso de espectáculos, ben sexa teatro, música, cine, pero sí que vai participando e que ao final pois si llevas xerando ese interés, esas ganas de participar e de coñecer e de disfrutar e de aprender, porque ao final tamén a cultura é aprendizaxe. Nese sentido, nós como Deputación de Ourense temos un programa dende o 2017 que é a Rede de Auditorios de Ourense, que é moi interesante. Neste caso están adheridos 50 concellos dos 92, o de Ourense, por ser maior de 20.000 habitantes, non entraría, porque isto só é para menos de 20.000 habitantes, e hai nestes momentos 666 actuacións na listaxe de contratación. Obviamente non todo é teatro, tamén hai música, hai monicreques, hai cine, hai outro tipo de espectáculos, pero, bueno, o teatro sí que é importante. Neste caso, financiase o 75% do orzamento. Hai unha parte que financian os concellos, que eu creo que sí é importante, inda que a de Lugo, neste caso, sí que o eliminaron. Creo que ten que haber un mínimo de esforzo tamén para valorar os traballos. Entón, creo que, bueno, ao final, unha actuación de 1.000 euros, pois o Concello supoño 250 euros, eu creo que é perfectamente asumible, depende tamén dos orzamentos, pero dende o punto de vista tamén local, como alcaldesa tamén digo que moitas veces agora, por as circunstancias que estamos vivindo, no que a luz se disparou dunha maneira descontrolada, os combustibles, moitas veces, cando temos que recortar en orzamento, desgraciadamente, onde recortamos en cultura, é unha pena, pero a realidade é esa, non vamos a mirar por outro lado e dicir que é o contrario, porque non é así. Entón, que as deputacións estén aí para atender a MAU porque teñen outra capacidade de orzamento, eu creo que é importante que estén, que nos ofrezan esa plataforma e estas facilidades para levar a cabo programacións nos concellos rurais, como decía Maite, de poder chegar á última parroquia onde a mellor só haxa 4 ou 5 veciños, pero teñen o mesmo dereito que a cidade máis grande do mundo a poder disfrutar da cultura, e creo que iso é fundamental. Ademais, este programa tamén lle exixe aos concellos que teñan unha programación mínimo bimestral, é dicir, que a parte da programación que podan facer a través da Deputación, pois teñen que programar eles directamente, ou ben sexa a través da Xunta de Galicia, que tamén a veces, a través de normalización lingüística, tamén temos outro tipo de actuacións, e creo que é interesante. Despois tamén outra parte que fai a Deputación de Ourense, tamén un programa a través dos concellos, pois fai subvención nominativas pois a certas programacións que organizan os concellos, programacións culturais, por exemplo, noites teatralizadas de Vilamarín, tamén colabora co Festival Internacional de Teatro de Ourense, Cafito, co Festival de Teatro Internacional de Ribadavia. Por exemplo, ano que ven, como algo novedoso, vamos a facer visitas teatralizadas guiadas para coñecer o patrimonio da nosa provincia. Van a ser 25 puntos que vamos a dar a coñecer dunha maneira diferente, fora do que a visita guiada en sí, vai ser neste caso pois a través do teatro, que creo que tamén é interesante e que é unha maneira diferente de aprender. E, por suposto, pois temos o teatro principal, que na propia cidade de Ourense, obviamente aí sí que estamos falando dunha cidade, pero este é unha programación moi interesante e a verdade é que ten un público asiduo e creemos que, bueno, pois que se está fomentando neste caso pois programacións de calidade e que a xente pois está agradecida, porque por desgracia pois na cidade, pois como sabedes, ás veces non están tan ben tratados como deberían pois os artistas, que aparte en Galicia, eu creo que non só no ámbito de teatro, sino tamén no ámbito do audiovisual, temos excelentes profesionais e o que temos é que coidalos e seguir traballando de verdade en prol da cultura, en prol do que é o teatro, en prol do audiovisual, de todo, da música, porque ao final eu creo que a riqueza máis grande que ten o ser humano é esa, poder disfrutar deses elementos da música, do teatro e que ao final é a aprendizaxe que nos levamos. Grazas. Bueno, antes de nada agradecer a oportunidade de poder estar hoxe aquí, de que a Deputación poida falar das súas políticas e tamén pois escoitar o sector, porque si algo sí que temos claro é unha premisa para nós, pois sempre queremos escoitar os profesionais para mellorar, avanzar, entendemos que temos que encamiñar xuntos, porque por separado non tería sentido ningún. Na Deputación de Pontevedra tivemos un cambio nas políticas, un cambio recente, fai casi 8 anos,
e intentamos acercar a cultura a todo o territorio, traballando da man dos profesionais e dos concellos, sobre todo daqueles que son menores de 20.000 habitantes. Entendemos que os concellos de Vigo e Pontevedra teñen unha capacidade superior, moito superior a dos demais concellos. Eles teñen os seus propios programadores e teñen outra capacidade diferente e non precisan tanto da nosa axuda. Sen embargo, sí que todos os ciclos que sacamos e todas as actividades sempre intentamos pois que sexan un apoio para levar a cultura a todos eses territorios. Quizás no meu, pois, a deputada de Lugo decía que intentar facer cultura nos concellos máis rurais. Nós tamén temos concellos que pois non son de costa, que aparentemente están un pouco máis teñen menos actividade, e queremos potenciar que son concellos onde a xente ten o mesmo dereito ás mesmas actividades culturais. Sempre que levamos as nosas actividades adaptámonos ás circunstancias dos concellos. Hai moitos concellos que non dispoñen de infraestructuras grandes, que non dispoñen de elementos onde poder desarrollar actividades máis grandes, pero sempre potenciando o que teñen e intentando que sexa tamén un elemento para despertar as gañas de que os concellos pois desarrollen esas infraestructuras. Temos un ciclo recente que se chama Tornar as Táboas, na que levamos teatro aos concellos. Nós nos encargamos dos cachés e os concellos se encargan da produción, intentando que os concellos pois vexan unha inversión que poidan desenrolar esas infraestructuras e que poidan ter eses equipos necesarios para levar a cabo eles mesmos as súas actividades escénicas. Temos un orzamento limitado na Deputación de Pontevedra, non temos a capacidade de Coruña, pero sí que intentamos ser un apoio para os concellos. Hai un programa que se chama Plan Concellos, que se transferen máis do 30% dos fondos da Diputación aos concellos para que eles mesmos sexan quenes xestionen eses fondos. Hai unha liña cultural na que poden xestionar eses fondos, pero a maiores dese plan concellos, pois traballamos conxuntamente noutras actividades. Tamén temos un catálogo que se chama Pontegal, que para os colectivos, para as asociacións, aí hai diferentes categorías, tanto amateurs como profesionais, no que a Deputación se encarga dunha parte do seu caché e a asociación pois ten que financiar a veces ou nada ou unha pequena parte. Para intentar tamén que as asociacións, os colectivos desenrolen a súa actividade. Somos unha provincia na que os colectivos, as asociacións, vertebran a parte cultural. Son elementos dinamizadores culturais moi importantes, queremos traballar con eles e queremos apoialos. Por iso temos este catálogo no que investimos máis de 600.000 euros. Despois, colaboramos, porque entendemos que a cultura é transversal, con outros departamentos, pois en igualdade facemos moitas actividades onde incluímos a acción escénica, facemos tamén actividades pois onde os premios, concursos e os premios son agasallos para os centros educativos de acción escénica. Tamén en cultura temos esta premisa. Con turismo tamén colaboramos moito, poñendo en valor elementos do noso territorio, sacando a acción escénica dos escenarios, potenciando pois castelos, castros, elementos que queremos potenciar, e aí levamos as nosas actividades. Poñemos en valor tamén aqueles días señalados, pois
o Día de Rosalía, o Día da Poesía, o Día do Teatro, o Día da Música. Intentamos diversificar, que utilizar diferentes disciplinas para festexar esas datas. Temos unha liña de subvención de acción escénica para os festivais da provincia, e intentando sempre pois traballar cos profesionais do noso territorio e cos concellos. Facías antes, Eva, unha reflexión de que os políticos que estamos aquí, as diputacións, intentar modificar as cousas. Somos unha entidade de apoio local, somos unha entidade que está para apoiar os concellos, esa é a nosa filosofía, intentamos traballar da man dos concellos e da man dos profesionais. Nese sentido, pouca capacidade temos, pero sí que tamén me gustaría aproveitar esa reflexión para facer outra. Somos institucións e somos departamentos que ten que traballar cas mesmas leis que traballan, por exemplo, en infraestructuras. Temos a mesma lei de contratos que teñen para facer pois unha estrada ou para construir un edificio, e non se pode valorar da mesma maneira a construción dun edificio con a realización dun evento. Se eu quero ter unha serie de artistas, cunha serie de ponentes, cunha serie de persoal traballando, me obrigan a sacalo e a licitalo, pois están coartando a miña capacidade e a miña decisión a hora de apoiar a cultura. Nese sentido, sí que as institucións que teñen a capacidade teñen que ter en conta que hai departamentos que non podemos xogar cas mesmas normas, porque non é xusto nin na cultura, nin na igualdade, non é xusto ter que expoñernos a esas mesmas normas e esas mesmas leis. E pouco máis. Abrimos agora o debate, se alguén do público quere preguntar algo, se non comezo eu, se vos parece, porque teño varias dúbidas aquí. Vexo que todas estades como apoiando moito, é verdade, que parece fundamental a programación en espacios rurais, pero isto tamén ten, penso eu, un problema que é que moitos dos, que tamén saí aquí, moitos dos espazos rurais non teñen infraestructura. Entón, isto tamén este problema ten que ver con que moitos produtos culturais quedan fora desas programacións. Que facemos con isto? Quero dicir, todo pasa por apoiar a programación nos concellos máis de menor poboación e que non teñen esas infraestructuras, ou deberíamos ter un equilibrio e poder facer que realmente, como dicíamos, non? Que todos os produtos audiovisuais cheguen a todos, pero para eso tamén teñen que ter oco todos os produtos culturais. Entón, non sei ata que punto todo o apoio ten que pasar polo rural sen pasar por un apoio previo a esas infraestructuras, a eses profesionais da xestión cultural que deberían estar facendo as programacións dun xeito profesional e non simplemente que sí, por suposto, as asociacións culturais fan unha acción fundamental no sector, no tecido do sector, pero dende as deputacións valorades este tipo de cuestións que non son só apoiar a programación máis rural, por chamarlle de algún xeito? Todo é unha cadea. Claro. Todo é unha cadea. A Diputación da Coruña e eu creo que as 4 diputacións, a verdade é que están aí para apoiar no rural, por suposto, evidentemente. Temos que levar a la cultura en todas as súas expresións, temos que levar a cultura ao lugar máis recóndito, como decía Patricia, Maite ou Vicky, non? E a verdade é que, bueno, pois alá temos que chegar. E desde a Diputación da Coruña, ademais, temos unha fixación que non hai que centralizar tampouco todo na Coruña, en Santiago. Existe máis poboación, existe máis... Temos que territorializar, por decirlo así,
o que son as grandes urbes, as grandes cidades do que, bueno, todo o mundo precisa cultura e evidentemente o que comentaba antes, nós estamos colaborando coa Coruña, Santiago, temos convenios co Auditorio de Galicia en Compostela, por exemplo, cos centros socioculturais en Compostela, temos un convenio para facilitar que o Teatro Colón teña na Coruña pois actividade da man do Concello do INCE, temos en Ferrol tamén actividades, patrocinamos, desde Cultura non podemos patrocinar, despois entraremos a valorar tamén un pouco o que nos deixan facer e o que non, pero sí que apoiamos e fomentamos pois, as feiras do libro, en Ferrol, en Compostela, evidentemente as cidades, e además, o que decía antes, xa teñen un potencial e un poder facer moi grande. Que pasa? Que os concellos medios e pequenos necesitan tamén de que non nos deixemos atrás. Entonces, aí estamos. A Diputación ten feito convenios para, non desde Cultura exactamente, aínda que Cultura tamén apoia, non? Infraestructuras en concellos tamén medianos e pequenos para poder desenvolver esas actividades culturais. E aí estamos, non? Pero nós, xa digo, pretendemos levar pois todas as actividades culturais a concellos medianos e pequenos, que é tamén onde están, digamos, as... Claro, a miña reflexión ia máis polo tema de como conseguir que eses concellos pequenos e medianos teñan opción a programar o que queiran, quero dicir, aínda que sexa un espectáculo grande, aínda, claro, ese é o problema, non? Non ia tanto a miña reflexión por apoiar as cidades grandes que obviamente teñen a capacidade, non? Senón de buscar solucións para que esa programación nos concellos pequenos non sexa só programación de espectáculo pequeno, sino que poida ser tamén grandes producións e outro tipo de cousas que como ben dís, todos teñen dereito a poder asistir e velas no seu propio concello. Entón, e é un pouco máis nesa reflexión de como conseguimos se valorades a posibilidade de facer modificacións nesa liña, non? Tanto de infraestructuras como de profesionais que xestionan esas infraestructuras, ese tipo de... Sí, evidentemente, nos estamos abertos a todos os proxectos que se nos poñan en riba da mesa e valorámoslos evidentemente. Pero xa digo, si é en concellos medianos e pequenos, ou non nos esquezamos tamén das entidades, que son tamén moitas veces as que están a traballar, vamos a decir, sin ánimo de lucro. E entón, eso tamén hai que poñelo en riba da mesa, que hai que valoralo e evidentemente, estamos con eles apoiando e fomentando, evidentemente. Eu creo que iso que tú acabas de dicir é imposible. Neste momento e a moi curto plazo. A mí unha vez dixeronme que a cultura non dá votos. E algo debe haber, porque en Lugo temos o plan único para os concellos, donde hai un reparto equitativo para cada concello dependendo dos habitantes, da superficie, etc. Entonces, teñen garantido, a parte das actividades que se poidan facer desde cada área da Diputación, ese plan único sabe, cada concello ten garantido unha cantidade dependendo da superficie e da poboación. Hai moi poucos concellos que pidan unha parte do plan único para actividades culturais, salvo para a cabalgata ou un magosto. Entonces, o que ti dices de levar un gran espectáculo, en Lugo poderás levar un gran espectáculo para Ribadeo, para Viveiro, para Lugo. Bueno, teño que decir que en Lugo a Diputación en actividades culturais prácticamente non axuda, non? Porque temos o criterio de que a Diputación ten que axudar os concellos máis pequenos. O Concello de Lugo ten o seu propio orzamento, fai a súa actividade de cultura, programación, e a veces podemos apoiarnos mutuamente en actividades, pero moi concretiñas.
Efectivamente é unha instalación, pero realmente en moitas casas, en moitos concellos, que ao mellor había unha casa de cultura, estánse caendo, estánse deixando caer a cachos. Si é certo que unha parte pode ser por unha falta de orzamento e económico tamén, pero tamén outro é por falta de interés. Para nós sería imposible achegar a actividades culturais, teatro e falo de calquera outro programa que teñamos se non fora con colectivos, asociacións culturais, asociacións de veciños, asociacións de mulleres, AMPAs. As AMPAs, que por certo maioritariamente están formadas por mulleres, son as que intentan levar actividades aos colexios, donde os colexios se prestan o seu salón de actos ou o pabellón, en algún caso que coñezo, podemos levar actividades culturais. E de aí tamén mencionaba eu antes o da compatibilidade totalmente do teatro profesional e o aficionado. O teatro profesional ao mellor ten que manexar unhas infraestructuras e uns materiales técnicos superiores aos que ao mellor leva unha compañía de teatro aficionado, non? E pode achegar precisamente a unha antigua escola do rural, dunha parroquia, ou pode chegar a outros escenarios que se adaptan máis para o seu equipamento técnico. E outra cosa que a mí me parece tamén importantísimo, xa remato, é o tema do xénero e da lingua. Eu creo que hoxe a perda de galegofalantes é tremenda, a verdad que asusta pensar en que nenos e nenas do rural chegan ao colexio, xa non vamos decir as cidades, pero perden automáticamente a norma e o hábito de falar galego. E despois o da igualdade, temos que seguir traballando a través da cultura para promocionar a igualdade e axudar que haxa unha sociedade máis igualitaria, máis equitativa e menos racista, porque si é certo que tamén no rural e hoxe en día nas cidades empeza cada vez a haber unha mezcla de distintas razas, de distintos países, non? E eu creo que a cultura, falo de teatro, falo de música, falo de calquera historia que nos poida transmitir outras visións, é imprescindible para ir nesa liña, nese camiño. Bueno, eu creo que, por un lado, tamén, neste caso, as compañías, eu creo que teñen un alto porcentaxe de adaptabilidade, creo que se adaptan bastante ben aos espacios que se teñen, pero si é ben certo que a través do programa, por exemplo, nos da rede de auditorios, como se exixe un mínimo de condicións, pois sí que hai moitos concellos que fixeron obras para adaptarse. Tamén somos conscientes porque piden subvencións para facer salóns de actos, para facer auditorios, casas da cultura, eso tamén o temos detectado, pero sí é verdad, como decía Maite, neste caso Xurxo, é imposible poder darlle cabida a todo, porque nos podemos facer edificios, pero hai que mantelos. Os concellos non temos recursos ilimitados, desgraciadamente os recursos son cada vez menos para o gasto que temos, entón eso sí que é complicado, pero bueno, sí que creo que hai un cambio de concepto, sobre todo creo que tamén entraron en acción nos gobernos locais cada vez xente máis nova, porque bueno, hai unhas xeracións que eran doutra época, non? E entonces que lle dan máis valor á cultura, e eu creo que tamén por iso se está dando ese cambio de crear eses espacios culturais para poder darlle cabida, neste caso, os diferentes espectáculos. Pero, bueno, eu ainda tuve fai pouco adaptáronse ao espacio que había, iso que é un espacio cultural, pero obviamente non está adaptado para todo tipo de espectáculos, pero, bueno, sí que o fixeron, quero dicir, eu creo que neste caso tamén prima por parte das compañías o feito de poder programar e de poder estar máis que o mellor espacio e que buscan a maneira de adaptarse. Eu creo que é así. E nos buenos concellos temos que poñer as pilas, as deputacións
colaboran, lóxicamente, pero sí tamén digo que vai moito tamén na autonomía local de cada concello, do que queira facer, de onde queira gastar os cartos e, sobre todo, que é moi importante. Podemos facer moitas infraestructuras, pero non é facelas, é mantelas, e ás veces eso tamén é unha parte que se valora moito a hora de decidir o que se fai. Pero, bueno, eu creo que hai algo de camiño andado e creo que sí que hai avances e, por tanto, bueno, pues, polo camiño imos ben, vamos a intentar seguir por el. Para nós é unha filosofía apoiar a cultura no rural para que non se perda o rural. Poder xerar actividades de ocio para que ese rural resulte atractivo, que a xente non marche e que vexan que tamén hai actividade económica, que a xente do rural ten o mesmo dereito ás actividades culturais que nunha gran cidade. E nós pagamos os cachés pois para que os concellos poidan programar esas actividades. Tamén incentivando que cando eles pagan as producións, se invirten en construir unhas infraestructuras, pois é unha inversión que a largo plazo xa non van ter que pagar tanta produción, que van a poder ter outro tipo de espectáculos. Intentamos pois cambiarlle esa forma de pensar. En certa medida, nisto temos que darlle as gracias á escena galega, nesas reunións con Santiago, que foron moitas, onde nos fixo entender esta forma de pensar. E sí que, pois, a través do Plan Concellos, pois, damos a opción de que os concellos poidan construir esas infraestructuras. Pero é certo que despois hai que mantelas, que o concello ten que querer e ten que poder. Cada vez hai máis concellos que queren, pero hai moitos que ainda ven a cultura como ese vagón de cola, que primeiro están outros departamentos, si cun pouco de sorte igual algo chega para a cultura. Outro día reuníame cun colectivo que me decía que no seu concello estaba proxectado un auditorio, porque non hai auditorio, estaba proxectado un auditorio, había un proxecto, e resulta que onde estaba proxectado un auditorio finalmente resultou ser un pabellón. Esa é a realidade. Temos que tamén os políticos entender as necesidades que ten o noso povo, o que necesitan, o que están reclamando, é que é unha inversión de futuro. Invertir en cultura é unha inversión de futuro, porque detrás hai moitas actividades económicas que vamos a estar apoiando, e que ademais vamos a estar dando alternativas de ocio, vamos a estar facendo unha vila moito máis interesante para que a xente veña e se quede, que tamén é o que queremos potenciar o noso rural como zona donde vivir. Gus, pede a palabra. Vale, sí, grazas. Agradecer a Diputacións que aquí como parte da escena galega. Sí que me gustaría como que entrásemos nun lugar tamén un pouco máis de debate en cuanto a diferencia que existe agora mesmo entre as diputacións e as propostas que están a facer agora mesmo. É dicir, cando nos propoñemos isto dende a escena galega, propoñemos porque pensamos que é algo que se pode debatir, que é algo que realmente é un problema que está acontecendo sobre todo no tecido profesional agora mesmo. Eu quería un pouco por en evidencia algunhas cousas e que entremos tamén neses debates como que ten que ver coa parte de orzamentos, porque estamos falando de orzamentos, pero a Diputación da Coruña ten un orzamento moito maior que as outras diputacións, co cal ten unha facilidade maior para poder facer determinadas cousas. Invito vos tamén, que estamos falando de facer un pouco máis ese percorrido, a que realmente sexa un dos puntos a traballar nas vosas diputacións que non sexan a Diputación da Coruña, porque é dicir, a Diputación da Coruña, que ademais hai uns anos abriu a outras compañías de tecido profesional e que poden facer un circuito dentro da Diputación, pero non podemos acudir ás compañías de Coruña a facer dentro de outras diputacións esas propias funcións, pois aí existe un problema, non? Tamén o tema que decides de protexer ou non
non sei se estou moi de acordo co debate de que temos que levar produtos máis grandes ou compañías grandes a esos lugares. Creo que cada cousa ten o seu lugar, pero é verdade que nesas infraestructuras, ao final estamos falando dun tecido amateur, estamos nunhas xornadas profesionais de tecido profesional. Entón, o que ten que ver con isto tamén é, vale, intentemos rescatar desde esos lugares que propostas pode facer as diferentes diputacións. Hai un gran vacío en este sentido, e creo que nos debemos, como compañías profesionais e como escena galega, advertir que temos que cambiar esa dinámica, e que toda esa dinámica ten que empezar por un orzamento maior e por propostas profesionais dentro destes ámbitos, non? Non sei se queredes contestar algo. En canto aos orzamentos de cada diputación, eu creo que esos veñen dados un pouco por, bueno, sobre todo as economías veñen dadas un pouco por poboación, por moitos aspectos, e eso veñen dados polo Estado, non? Aí, bueno, pois non sei exactamente como valorar, non sei se era unha pregunta ou se era a maiores, bueno, pois outra, digamos, cuestión. Pero si che podo dicir que a nivel da área de cultura da Diputación da Coruña o que pretendemos é territorializar, como decía antes, pero levar as actividades culturais a concellos máis ou menos pequenos, que creo que estamos todas as diputacións na mesma dinámica, mas tamén temos algo, digamos, pensado, que é a comarcalización. A un concello pequeno non só van, digamos, dese concello. Se interesa unha actividade cultural, ben sexa un festival, algo grande ou algo pequeno, sí que che vai vir da zona, non? Da comarca, de outros concellos limítrofes, etcétera, etcétera. E aí estamos nesa cuestión. Por tanto, a programación é fundamental. Os programadores son fundamentais. Por eso lle decía antes a Eva que era son eslabos dunha cadea que son fundamentais, non? Entón, bueno, pois eu creo que todos traballando a por unha, eso é como se debería traballar. E tamén comentaba ao principio que, digamos, a Xunta debería ser ese organismo coordinador que debería, bueno, pois a niveis de cultura de país, pois sí que debería, digamos, ser ese coordinador, esa columna vertebral que nos xuntara a todas as entidades ou administracións, pois para traballar todas a unha. Unha cousa en cuestión que afecta a rede cultural, que supoño que será ese circuito que facías mención, nos abrimos a todas as entidades do país, non só da Coruña, para que fixeran actividades dentro da provincia da Coruña, porque ese é o noso marco territorial, e é máis. E depois poderemos valorar un pouco o que como comentaba Vicky. Nós non podemos facer outra cousa. Podemos abrir a compañías, a entidades que veñan a actuar, pero só a nosa provincia. Fiscalización, por decirlo así, non nos deixa facer outra cousa. Nos entendemos a cultura como a cultura galega, non hai unha cultura provincial, é a cultura galega e, por tanto, todas esas compañías de cultura galega veñen pero teñen que redundar na sociedade coruñesa, a eso me refería. Se me permites decir que efectivamente a Diputación de Lugo ten uns orzamentos moito máis pequenos cos de Coruña, pero aínda así dedicamos ao teatro o 20% da partida orzamentaria para toda a totalidade das actividades culturais.
Si é certo, a nos gustaría efectivamente poder chegar a contratar compañías de teatro profesional de todas partes, pero non nos dá máis. Pero sí que sería importante, que acaba de decir Xurxo, que houbera como un paraguas que apoiara, eso aí o papel da Xunta de Galicia tiría que ser, porque a través deso sería moito máis doado tamén. Porque despois hai outra cuestión que seguramente ao longo da xornada ao mellor se pode falar, que é pagar ou non pagar por ir ver unha obra de teatro no rural ou co pago, por exemplo. Hai concellos que efectivamente se lles cobras ou se teñen que poñer ese 20% da actividade, ao mellor non levan teatro para ali. Si a Diputación leva unha obra de teatro ou unha actividade teatral gratuita, que o Concello moitas veces pódese dar casos, porque se dan, de que non participa, chegan ali a compañías de teatro e non hai ninguén de público, porque o propio Concello non fixo ese traballo de anunciar, de publicitar. Por eso nos temos por experiencia que se traballamos con colectivos sempre se vai implicar máis a hora de promocionar esa actividade que haxa. Efectivamente, moitas veces non se pensa na riqueza que xeneran as actividades culturais. Non se pensa porque parece que os artistas non comen, non compran roupa, non van de vacacións. Quero dicir que as actividades culturais xeneran riqueza en Galiza, porque se aquí a xente pode traballar non ten que marchar, esa xente vive aquí, traballa aquí e, por tanto, vai a xenerar unha economía aquí. E despois, xa remato, outra cuestión importante sería a hora de xestión, non? Eu creo que se está traballando de cara a que a cultura sea xestionada por empresas que se dediquen a eso. As administracións realmente nos están dando problemas, xa o falou aquí a compañeira de Pontevedra, para programar e para contratar actividades culturais. Na Diputación tiñamos un programa, dous programas activados dai tempo de teatro aficionado e teatro profesional. Tuvemos que darlle a volta, porque a hora de facer os contratos, no momento en que pasas dun contrato menor, tens que sacalo en aberto. Entón, temos que andar modificando programas para encaixalo dentro da xestión administrativa. Que pasa? Que tú, desde unha administración, contratas a unha empresa, por tanto, non? E esa empresa che organiza, pois ela contrata as compañías, contrata os grupos musicais, o Concello non fai nada. Eu creo que vai por aí. Eu creo que tamén é un auténtico perigo, porque os concellos, creo, os gobernos temos que xestionar a cultura dunha maneira que sexa participativa e que sea aberta, que sea diversa, sobre todo que sea en galego. Poñer o foco en algo que xa eles mesmos tamén dixeron, que a capacidade económica do resto das deputacións non é a mesma que a de Pontevedra. Nós temos, que Coruña. Pontevedra ten moito menos orzamento que Coruña. Entonces, non podemos facer as mesmas políticas, non podemos ter unha rede cultural como ten Coruña, e ao non poder ter esa rede, pois temos que articular os ciclos e os programas de outra maneira. E tamén o que decían, as actividades teñen que revertir na nosa provincia, e o ter que centralizalo de alguna maneira, pois o acabamos centralizando pedindo que sexan compañías da nosa provincia para colaborar cos nosos profesionais, que sexan grupos inscritos na provincia, porque temos que cerrar o cerco en torno a algo. Temos menos orzamento, ca capacidade que temos que intentar revertir na xente ese orzamento de alguna maneira. E sí que considero que é necesario acceder, que a cultura sexa accesible para o rural e para todo o mundo. Hai en concellos pois rurais, dispersos, onde teñen como xa habitual un ciclo de teatro todos os anos nunha época. E cando chega esa época saben perfectamente que vai haber teatro, a xente acude a ese espacio.
O que intentamos dende a Deputación de Pontevedra é que os concellos traballen un pouco nesa liña, en que establezan períodos das súas programacións, que a xente sexa consciente de que chega o mes tal, ciclo de teatro, e a xente acude, ciclo de tal e a xente acude, porque se programamos funcións soltas, unha función de teatro, un concerto, un monólogo, unha actividade para nenos, ao final a xente descoñece cal é a liña como programa o Concello. E iso que intentamos, pois, intentamos traballar dende a Diputación de Pontevedra, que é difícil chegar a un consenso entre os profesionais, porque tedes unha postura e nós pois temos unha liña política, unha estrategia. Por iso que as reunións nunca é perder o tempo, porque sempre é poñer cousas sobre a mesa, intentar perfeccionar, intentar mellorar os ciclos, intentar mellorar os programas e pouco a pouco ir perfeccionando e ir pois ata un consenso, pero tamén tendo en conta que cada administración ten a capacidade que ten e temos que facer os programas pois dentro das nosas capacidades. Non todos podemos ter unha rede cultural como a da Coruña, que a min encantaríame, se me desen o orzamento que lle dan a Coruña e puidese ter a rede cultural, facíamolo xa mañán, pero temos a limitación que temos. Sí, pido brevidade porque quedan nos 5 minutos da mesa. Nada, eu... 10. Bueno, son breve igualmente, que breve é mellor, non? Nos igual, Ourense igual que Lugo e Pontevedra temos menos orzamento, eu creo que había que valorar máis a porcentaxe que se leva a cabo máis que a cantidade en concreto. Pero si, por exemplo, poñer un exemplo, no último orzamento que aprobamos en setembro, destinamos 900.000 euros a proxectos audiovisuais, a rodaxe de películas en Ourense. Eu creo que é unha cantidade moi importante para dentro dun orzamento como de Ourense, e creo que, bueno, que se está vendo o apoio, neste caso de Ourense. Estamos falando aquí de escena galega de teatro, pero estamos facendo igual apoio cando facemos apoio a proxectos audiovisuais. De feito, sempre o di o presidente, eu son a primeira diputada de España que ten, neste caso, competencias en proxectos audiovisuais, é dicir, que hai, neste caso, un apoio importante á cultura, e non só no que falamos na rede de auditorios que comentei antes, que, bueno, é unha parte do que se fai a prol da cultura, hai moitos máis programas e hai moitos máis elementos, subvencións nominativas, e o que falábamos antes, facer incluso inversións en espacios tamén é apostar pola cultura. Entón, igual cando falamos de cantidades empezamos a sumar e a unar, pois igual son cantidades superiores. Inda si nunca é suficiente, eu creo que hai que apostar máis, eu dicía neste caso a diputada por Pontevedra, cando a cultura xeralmente queda aí un pouco como o que sobra, nós intentamos que non sexa así, de feito nos damos unha prioridade e unha importancia á cultura necesaria, pero, bueno, os servicios sociais tamén son un ámbito que están aí e que son necesarios e que son importantes, que tamén se levan unha parte importante, as infraestructuras tamén, e sobre todo creo que buscar un equilibrio. Creo que é importante equilibrar e saber que estamos, que temos que apoiar a cultura e seguir nese camiño, como decía antes. Sí, eu quería apuntar un par de cousiñas. A verdade é que este é un bo debate, un gran debate da territorialización, non? Por exemplo, nós que temos un premio que é de chámase o Rafael Dieste, que é de textos teatrais, nos quitamos as bases e nas bases vai que aquel texto premiado pois leve pois unha se poña por unha compañía teatral, pois se poña, bueno, pois en marcha e se estrene, non? Claro, nós neste caso non podemos ir ao Festival de Ribadavia a estrenalo. O sea, co todo o pulo que eso che dá, con toda a imaxe, con todo isto, non? Pois teremos que estrenalo na provincia da Coruña, porque donde ten que revertir, segundo as leis que hai agora mesmo, pois é na provincia da Coruña. A sociedade da Coruña é a que ten que, digamos, beneficiarse deses cartos que son provinciais, non? Por decirlo así. Entón, claro, aquí non hai unha visión de país, non hai unha visión de cultura de país, porque temos a mesma cultura, ao fin e ao cabo,
Pero claro, as normas provinciais que hai, pois son as que son. E entón, aí estamos moi coutados de facer todas estas iniciativas. E a verdade é que un pouco o que decía Vicky antes, de que, bueno, pois temos as mesmas normas que ao mellor que se lle aplican a vías e obras ou a infraestructuras, pois evidentemente nos na pandemia vimos que o mundo da cultura e o mundo da administración e da xestión pois non casan moi ben. E a verdade é que aí houve que facer unha pelexa importante para a verdade quitar moitos proxectos adiante, por exemplo, que a xente que fai cultura non deixara de facela, porque vivimos momentos dramáticos. Os anos da pandemia, e non quero dicir con isto que xa saíramos de todo, pero os anos centrais da pandemia foron dramáticos para o mundo da cultura. E rexíamonos por eso, por leis, normativas que nada tiñan a ver con o mundo da cultura, evidentemente. Pediron a palabra a Lilenes, non? Hola. Onde está? Hola, son Nieves Lema, programadora dun concello rural, un concello pequechiño, que si temos a sorte de ter un auditorio. Pero escoitei en diferentes intervencións na mesa cando vos referides a levar a cultura ao rural. Eu sí que vos pediría como reflexión de levar esa cultura ao rural con todos os respetos ao amateur, que contedes con levar a cultura ao rural o profesional, non? Que tamén cheguemos a eses concellos pequenos, como o que vivo, pois a poder ser coa profesionalidade que dende o sector sabemos que si a tedes e nos podes achegar pois todo eso, non? E si que vos pediría aos responsables políticos que non diferenciedes eso. Hai que tentar que a todos eses espazos, que na línea do que está facendo caí positivamente a Diputación da Coruña, que é esa territorialidade, que nos chega a todos os puntos, pois, pero que poda ser con profesionalidade, porque que tampouco rural seamos de segundas, non sei, a iso me refería, non? A cultura é un dereito. Despois tamén, a poder ser que si tivera en conta eses esforzos. Quero puntualizar que na Diputación da Coruña, desde a área de cultura, con deputado ao frente, si está diferenciando ese esforzo que fan algúns concellos, cando despois hai algunha actividade maior e si que a poda chegar. Pero eu quería referirme concretamente á rede da Diputación da Coruña. Hai positivamente un equilibrio de reparto de fondos, pero de alguna maneira eses concellos que se aposta e hai un orzamento alto pola cultura, pois aí están perdendo, no sentido que pois o mellor outros concellos programan obras ou puntuacións moi puntuais, onde non hai un público, onde non hai unha programación estable, e onde a temos, o mellor se podíamos contar con algúns grupos máis ou algunhas partidas a maiores. Referíame a iso, ter en conta o territorio, pero tamén o que aposta cada concello pola cultura. Iso é como reflexión o que vos pediría. Non sei se queredes aportar algo a esta reflexión. Claro. Por eso dicía antes que moitas veces nos temos máis garantido a asistencia por exemplo, a unha obra de teatro cando é organizada ou coorganizada con colectivo que non cando é o concello, porque os concellos tú eres afortunada de estar, o sea, o concello ten a fortuna de poder ter unha programadora, non? Pero hai moitos concellos pequenos, ou polo menos en Lugo a imensa maioría, que non teñen nada, ningún personal dedicado á cultura. Entonces, cando desde a Diputación se se achega ou se se oferta, si collen o que mencionaba antes, o do copago, o de pago, etcétera, etcétera, pero non publicitan. Ben, bueno, Temos ali... Bueno, espera un segundo, pechamos este... Vale. Decirche que concordo plenamente contigo, que o que hai que, digamos, equilibrar un pouquiño todos aqueles concellos que son dinámicos e activos na programación cultural, evidentemente, e hai que respaldalos, por suposto, e eu creo que estamos traballando nesa liña,
e tamén neses concellos que por as circunstancias que sexan non teñen esa actividade cultural, pois tamén incentivala, non? Concordo plenamente contigo, a verdade. Puntualizar que en ningún momento facemos unha diferencia na hora de levar profesionais ás grandes cidades ou rural. Cando organizamos algo, levamos os mesmos profesionais, intentamos, sí, adaptar ás actividades os espacios que hai, pero non facemos ningún tipo de distinción, e tamén intentamos facer esa discriminación positiva, si se podería chamar de alguna maneira, a hora de cando buscamos ubicacións para os nosos ciclos propios, pois aquelas espacios que fixeron esa inversión nesas infraestructuras, pois que vexan que esa inversión a longo prazo que resulta proveitosa. Pero é o que decía antes, intentar que os concellos cambien o chip para que fagan esas inversións, que invirtan en infraestructuras, que invirtan en medios, para que poidan disfrutar de outro tipo de actividades. Buenos días, muchas gracias por estar acá. Es agradecido que responsabilidades entiendo, vengo desde Palencia, desde la meseta, es agradecido que entiendo que tienen responsabilidades políticas y que estén acá y que nos acompañen hasta las 7, que siempre es muy interesante, ¿no? Siempre se suelen, en este tipo de foros sectoriales y profesionales, es muy grato, os lo agradezco. Vuestras palabras me hacen reflexionar y colocar una parte que desde Castilla, que yo llevo 26 años trabajando en el sector de artes escénicas, y siempre he visto, ¿no?, esta falta de gran angular que generalmente se tiene. Pensaba que estaba quizás, por desconocimiento, claro, un poquito menos, que estabais aquí más metidas en esta zona, en Galicia, igual había más interrelación. Entonces me hace sacar a colación, muchas veces lo hago, el texto de Delibes, Miguel Delibes en Las ratas, que hablaba sobre los años 40, sobre el cerrato palentino, sobre un señor que vivía en una cueva y vivía de cazar ratas para venderlas, ¿no?, en la posguerra. Entonces a este señor fue incapaz de sacarle de la cueva para que bajase al pueblo para vivir, ¿no? En la dictadura los dos pues establecieron a partir de ese momento pues que bajen a los pueblos y a las casas, ¿no? Y el señor decía, no, las ratas son mías y la cueva es mía. Entonces yo creo que mantiene aún, ¿no?, esta historia de mi provincia es mía, este ámbito es mío. Entonces hay una pequeña demostración de acción que tiene, menos en la casa que estamos, por decirlo, una de ellas es desde Escena Galega, o el proyecto que tienen de Espacio Norte o Europa, en la que nos dicen, abrámonos, cambiemos el angular de la cámara, por favor. Pido, y seguro que muchas veces tendréis esa dinámica, ¿no?, políticamente, lo hago acá, lo hago en muchas comunidades, pido esta apertura política o de técnica de decir, este pequeño caso, ¿no?, que has contado del premio, que luego no se puede ir ahí, no puede ir ahí, no sé. Abrámonos, por favor, asumamos esta interrelación y porque es dinero público, lo estáis gestionando desde una parte, pero dicen, cambiemos el angular de la cámara. Gracias. Sí, é moi interesante Claro, imos por partes. Comezamos na orde de sempre e última intervención, que temos que ir pechando a mesa, non, Diego? Eu quedo aquí toda a mañá, se queres. Sí, 5 minutos. Ben, por contestar, me parece moi interesante. E aí entraríamos, aínda que estamos aquí o ámbito da cultura, entraríamos aí nun debate político, vamos a decir así, de alto standing, si as provincias deberían ser eliminadas, ¿no? Aí está. Porque as provincias teñen un marco político, un marco normativo, etcétera, etcétera. E ese ao que nos referíamos antes. Pero, evidentemente, concordo contigo, que, e un pouco o que decía antes, a Xunta debería ser vertebrador neste caso, porque, e o puxeche ti de exemplo, Escena Norte, que ten, digamos, actividades por varias
por varias comunidades, pois así debería ser, ¿no? Debería ser vertebrador a Xunta para, con todas as entidades e administracións, actuar en este sentido. E, evidentemente, a mí me parece fenomenal que se abra, que abramos esas miras, pero que abrimos as miras, pero non están pechadas as normativas políticas. E fiscalización aí fiscaliza. E entón, pois, aí non podemos facer outra cosa. Sí, coincido con Xurxo que acabas de abrir o melón das provincias a das diputacións. Ojalá desapareceran as provincias e ojalá desapareceran as diputacións. É unha cousa que non depende nin das diputacións, nin da Xunta, senón do goberno estatal, que por que se crearon as diputacións e que funcións teñen que, ou que funcións están marcadas para que fagan as diputacións e que sean as diputacións. Cada diputación é como un goberno en pequeniño, non? Entonces, aí hai un poder político que está claro que non interesa que eso desapareza. Eu creo que tiñamos que volver á historia dos nosos reis suevos e ao mellor aí encontrábamos a solución, ou unha solución, unha posible solución. Eu creo que pecamos de individualistas, pero en xeral, e nos concellos tamén. E un exemplo claro, por exemplo, é o turismo. Estamos sempre intentando vender o turismo dos nosos concellos, en darnos conta que o turista cando ve o global e non pensa, eu son alcaldesa de Boborás, non? Así fago publicidade. Vou a Boborás e vou ver isto, non? Vai ir a un destino no que vai a ir a diferentes puntos dese destino. Entón, tiñamos que traballar e así. E eu, por exemplo, cando teño ido a Cantabria ou a Asturias, que son única provincia, sí que se ve que traballan en conxunto. Non están por comarcas, nin por concellos, senón e tal. Ahora, nos, as circunstancias, somos 4 provincias, igual si tiñamos que coordinarnos. Nos, por exemplo, na rede de auditorios sí que é verdad que permitimos que veñan compañías de outras provincias, pero cofinanciamos menos. Pero é a maneira tamén de facer unha discriminación positiva de cara ás compañías da nosa provincia, porque, bueno, o que falaban eles de intentar que revirtan os cartos de Ourense na xente de Ourense, pero sin discriminar tamén que podan vir compañías de outras provincias. Pero, bueno, sí que é certo, e a reflexión está moi ben pensada, de que igual si nos temos que xuntar máis, e a mellor buscar algún, dentro das nosas posibilidades, porque obviamente hai cousas como o tema das contratacións que xa dependen do Estado, pois dentro das nosas posibilidades, pois buscar a maneira de colaborar máis ou de facer, e o que di el, pois tamén que a Xunta de Galicia, pois igual como entidade común, pois igual sí que o eixe fundamental. Sen dúbida, se poidésemos traballar conxuntamente, se non tivésemos esas limitacións, se poidésemos aproveitar as sinerxias, sería moito máis proveitoso, sería moito máis interesante, pero temos a limitación que temos o modelo administrativo que temos, cos marcos que temos, non hai cousa que máis nos moleste que nos toquen os marcos. Temos o noso marco provincial, e nos obriga, a lei nos obriga a executar dentro dese marco provincial. E a mesma frustración que sentides vos cando vos vides a reunir connosco e nos expoñedes estas cousas, a mesma frustración a sentimos nós cando nos reunimos con intervención e lle propoñemos as cousas e nos dicen que non, porque van polo libro, pero polo libro, e non podense mover ningunha coma. Esa mesma frustración a sentimos nós. Pero, mentres non se cambie o marco legal, estamos atados de pés e mans. Estamos atados pola burocracia. A burocracia neste país é increíble, entón temos burocracia para todo. E outra cousa, de todas maneiras, facemos algunha cousa en común. O Premio Tero Pedrallo está feito entre as 4 diputacións e facémolo genial. E algunha cousa máis que se fai, pois, bueno, que podemos facer. Un apunte de 5 segundos. 5. 5. A verdade é que cando no ano 19 chegamos aquí, varias das diputacións que aquí estamos intentamos facer un convenio para colaborar entre as 3 e non se puido levar a cabo. Punto.
Foi o final perfecto desta mesa. Poderíamos pasar, xa dicía antes a Diego, poderíamos pasar aquí a mañá enteira falando deste tema, porque quedaron moitas cousas no tinteiro. Para a próxima convidamos a Xunta, porque polo visto ten moito que dicir aquí. E nada, moitas gracias a todos. Seguimos coa xornada.